A solicitude formulada agora polo Bloque Nacionalista Galego non é unha solicitude nova. Trátase dunha reclamación de vello, que xa realizaron en máis dunha ocasión varias asociacións empresariais e concellos do Barbanza. Mesmo as dúas deputacións, a da Coruña e a de Pontevedra, teñenlle reclamado tamén á Xunta que asuma as competencias da estrada EP 8001, que une a autovía do Barbanza a través da ponte de Catoira coa P9 en Caldas, para convertela así nunha vía de alta capacidade. Os nacionalistas entenden que esta estrada constitúe a saída natural dende o Barbanza cara á provincia de Pontevedra e, polo tanto, soporta un elevado tráfico diario, moito del pesado, conformando un eixe vertebrador entre as dúas comarcas. Algo que consideramos que é fundamental para a mobilidade, sobre todo de tráfico pesado, da nosa comarca hacia Pontevedra e hacia Portugal, e non só da nosa comarca, porque non temos que esquecer que moito tráfico da comarca de Muros Noia, moito tráfico sobre todo de logística, de empresas, etc., tamén utiliza esta combinación, no? E polo tanto entendemos que é unha vía que a Consellería ten que empezar a darlle xa prioridade e empezar a plasmala nos papéis. Polo tanto, empezar polo principio, que é o traspaso á Consellería desta vía e continuar cos pasos para que se convirta nun prazo razonable nun enlace directo coa autovía da Barbanza. Segundo Rosana Pérez, a Xunta xa incumpriu o acordo suscrito coa Deputación de Pontevedra no ano 2010 para facerse coa titularidade desta estrada, que tamén aparecía incluída no coñecido como Plan MOVE 2009-2015. E hai que ter en conta que incluso o propio goberno galego no Plan MOVE 2009-2015 tiña incluído convertir esta estrada, estamos a falar da estrada provincial EP 8001, creo que se chama, tiña previsto e recollido no Plan MOVE 2009-2015 convertela en unha vía de alta capacidade que comunicase, como digo, a AP9, a entrada da AP9 en Caldas, directamente coa autovía da Barbanza. A transferencia desta estrada á Xunta permitiría poder acometer tamén unha mellora significativa deste vial, no que se producen un alto índice de sinistros, algúns deles mortais.